A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza organiza unha cadea humana entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital do Barbanza. A mobilización busca reunir a 5.000 persoas para visibilizar unha loita por unha sanidade pública digna que continúa sendo unha prioridade para a veciñanza. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública convoca para o próximo 11 de outubro, ás 4:30, unha cadea humana que unirá o Centro de Saúde de Ribeira co Hospital do Barbanza, nun percorrido de 5 kilómetros. O obxectivo é reunir a 5.000 persoas para denunciar a grave situación que está a vivir a sanidade na comarca. Estamos aquí porque queremos convocar que xa salí moito en redes, a próxima movilización da plataforma que vai a ser unha cadea humana que queremos que una o Centro de Saúde de Ribeira co Hospital do Barbanza, non? Estos son 5 kilómetros, 5.000 metros, necesitamos 5.000 persoas. Contamos con toda a poboación da área da comarca do Barbanza para xuntar ese número de xente, non? Os problemas son graves, retrasos de ata 2 anos para revisións, especialmente en especialidades como traumatoloxía e saúde mental. A falta de persoal médico e a sobrecarga nas consultas están afectando a atención diaria en toda a comarca, facendo insostible o funcionamento do Centro de Saúde de Ribeira, que está en peores condicións. Falando da transparencia das listas de espera en canto a revisións, porque para o sistema, cando publican listas de espera, solo falan de primeiras consultas, co cual as revisións non aparecen en ningún lado e non contan. E a hora de xestionar, para non ter unha mala lista de espera, das que importan porque se publicitan, que son as primeiras, en contra da situación das segundas, non? Por poñer un exemplo, o que poñemos sempre, traumatoloxía ten 2 anos de espera para revisións, quere decir que se o médico te dice te quero ver en 3 meses, 2 anos despois desos 3 meses é cando te ven. A movilización tamén quere visibilizar as carencias noutras localidades, como a Pobra, Boiro ou Rianxo, onde os centros de saúde tamén sofren da falta de persoal e de atencións especializadas. En Rianxo, por exemplo, o PAC de tarde funciona de forma irregular, sen enfermería asignada. En Rianxo, no seu momento, cando hubo movilizacións por o PAC de tarde, prometeron que o iban a crear, o teñen como creado de forma alegal, digamos, porque todas as tardes hai un médico ou unha médica asignada para urgencias, como se fora un PAC, porque o PAC de Rianxo empeza ás 10 da noite, pero non hai enfermería asignada, non? E é xente que ven de outros sitios que cada día é unha diferente. Entonces, funciona como un semi-PAC. Si con medicina, con médico asignado, non con enfermería, que asumen as urgencias as 2 enfermeiras que están de tarde. Creemos que xa é o momento de que, despois de todo de un ano tendo un PAC de facto, pois cubrilo con todas as plazas que se necesitan. Os organizadores explican que a movilización terá un carácter simbólico, unindo os 2 centros para que a poboación da comarca manifeste o seu apoio á loita por unha sanidade pública forte e de calidade. A convocatoria fai un chamamento á participación de toda a veciñanza, sen importar se están ou non inscritos previamente. Entón, creemos que sobran as razóns e queremos facer con esta cadena humana unha gran movilización na que se implique a xente de toda a comarca e, bueno, deixar claro ante os Sergas que estamos aí e que vamos a seguir reclamando o que é o dereito a unha sanidade pública de calidade e con igualdade no acceso e equidade no acceso, que para nós é importante. Non queremos que haxa diferencias entre que vivas en un sitio ou vivas en outro. A movilización será un paso máis na loita pola mellora da sanidade pública no Barbanza, un problema que, segundo os organizadores, non poden seguir sendo ignorados polas autoridades.